A sombra da moción de censura paira dende hai tempo no Concello de Catoira. O anuncio de hoxe non collo por sorpresa o nacionalista Xoán Castaño. O aínda alcalde defende a súa xestión enumerando diversos proxectos nos que está a traballar. O rexedor cualifica de patraña a moción de censura. Di que detrás dela agóchanse intereses ocultos de socialistas e populares. Castaño lamenta que Alberto García queira recuperar a alcaldía a toda costa. Alberto García pensa que esta é a súa leira, que o Concello é a súa leira. Fixo da política a súa profesión. E foi moi pouco xeneroso, non só coas veciñas e cos veciños de Catoira, senón tamén co seu partido, posto que, como ben sabedes, o BNG quixo negociar co PSOE, pero o obstáculo que había era Alberto García. O alcalde carga tamén contra o PP por caer na trampa do veterano socialista. O Partido Popular de Catoira é un monicreque, é un xoguete roto nas mans de Alberto García. Hai quen di que moitas veces Alberto García ten feito as listas do Partido Popular. Non nos extraña cando as dúas veces que perdeu a maioría apoiouse nel, nunhas para gobernar, en este caso para presentar esta moción de censura. Castaño cuestiona que o candidato popular se presentase para derrotar a Alberto García e que agora lle devolva o bastón de mando. Alá por Madrid, as forzas españolas a veces algunhas falan de restauración borbónica, aquí sería restauración albertista. Cada un terá que sacar as súas consecuencias. Se alguén sabe que se presenta para un cambio, para cambiar as políticas dunha persoa que leva 30 anos, 40 de concelleiro, desde que se iniciou a democracia, se o volves a poñer é porque está restaurando. A Dirección Nacional do BNG considera de enorme gravidade o pacto PP-PSOE e pídenlle ao líder dos socialistas galegos e candidato á Xunta que interveña para frear a moción de censura. Pregúntanlle ao PSOE que mensaxe quere mandar antes das eleccións galegas pactando co PP.